Pois eu son do Concello da Fonsagrada, un dos concellos máis grandes que hai en Galicia. A capital do concello chamase Fonsagrada, como é coñecido de todos. E chamase así porque hai unha fonte milagreira, porque por riba da Fonsagrada prácticamente non hai terra para recoller auga, pero en cambio aquela fontiña bota auga todo o ano, todo o longo do ano. Seguramente os nosos antepasados, eso liño unha vez en Bollimpera, seguramente os nosos antepasados primitivos, os prerromanos, xa tiñen aquela fonte considerada divinizada ou o que fose. E seguramente despois, na época cristián, acabou converténdose tamén nun lugar de culto. As augas normalmente, o étimo da palabra, o étimo da Fonsagrada non ten ningún tipo de misterio, é fonte sagrada, como se o propio nome indica. Seguramente, por algún tipo desta crenza primitiva de que as augas tiñen algunha propiedade milagreira, as augas normalmente son consideradas lustrales, limpan enfermidades, limpan males do espírito tamén. Hai moitos outros sitios en Galicia que teñen nomes parecidos. Augas Santas, por exemplo, un lugar que ten un nome paralelo ao do noso topónimo da Fonsagrada. E así perdura ata hoxe o nome da Fonsagrada.